folleto está ben. Vou buscar un sitio para ler as normas do concurso. A ver as normas... Aquí está. Vou poñer os lentes. Onde metín os lentes? Pois non os truxen. Eu teño que ir a casa por eles. Me cago na... Ostras, me pasei. Hola, cariño. Hola. Sabes onde están as miñas gafas? Onda sempre no caixón. Gracias, chao. Chao. Imos ver. A ver que pon. Lugar de grabación, a Costa do Ortegal e San Andrés de Teixido. Eu non teño coche. Pois xa non podo participar no concurso. Me cago na...